Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata a Vila Pontevedresa da Estrada, pola que transcurre a 29ª edición da Subida á Estrada. Con pouco máis de 70 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a María Abalde, pilota na clase 5B do Campeonato Galego de Montaña e membro da escudería Buxo Motorpoio. Boas, María, que tal? Pois nada, aquí andamos, nunha máis. Vale, para comezar, poderías falarnos dos teus comezos para todos aqueles espectadores que non te coñezan? Pois a verdade é que, mira, debutei nun rally de Lalín, que só a mí se me ocurre debutar nun cocido, saleu mal, claro, evidentemente, mollado, agua, nunha zona super sucia, quedamos empanzados, por exceso de acúmulo de penalización, excluíronos. Así que nada, moi ben. Un show, para empezar, bien. Bueno, tes a túa faceta de piloto e tamén de copiloto con David Ramos. Que che gusta máis, irte sola no coche, ao teu aire ou ir cantando notas? Sin duda, para min a montaña. A montaña é algo super especial, os compañeiros, ir dentro do coche, a sensación de libertad que tes, pareceme brutal. E ao final ir de copia está guai, divertome un montón, paso genial, pero teste que fiar do que fai outra persona, non reacciona nunca ao 100% igual que o farías ti, tal, é un poquinho máis complicado, pero paso moi grande, por eso sigo aí. Vale, agora mesmo atopaste na clase 5B e agora está a cousa un poquinho reñida, andabas aí e aí. Planteaste cambiar de agrupación de cara a un futuro e incluso cambiarte a non carrozados, por exemplo? Si tuvera cartos, a resposta é sin duda sí. O mal é que como non teño, pois tocará seguir correndo con este mentras mo poda permitir e disfrutando e facendo kilómetros, que ao final é que xa te digo, é o que digo sempre, eu disfruto moitísimo dentro do bicho este, paso mo genial, é onde máis libre me sinto, é onde máis eu me sinto, entón mentras se poda, pois seguirei tirando os cartos nesto. Bueno, agora mesmo eres a única muller na montaña galega e sabemos que, por desgracia, o mundo do motor sigue sendo un pouquiño machista. Tiveches algunha mala experiencia? Creo que no, a verdade é que non tuve ningunha. Por suerte teño uns compañeros que son oro, o sea, é unha pasada. Corres con eles, sempre hai alguén que che vacila, pero sempre che botan unha man. De feito, hoxe quedou un sotocasco na casa, non sei en que momento non o metín, gracias a Moreno, pero o que está correndo co Evo, que me dixou pois estou aquí, sin sotocasco non podo correr. Así que, ao final, gracias a un compañeiro, estás aquí, é algo brutal. O compañeirismo que hai, os vos consellos, isto, que estamos todos aquí, ao final estamos todos de carallada, falando e compartindo, pareceme brutal. Bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo típico da túa zona que teñamos que ver, que probar, que dicir, isto te de lo que faces sí ou sí? Vale, eu son da zona de Louro, a verdade é que pareceme un sitio bonitísimo, tanto Louro como Muros, Ézaro, toda esa zona é brutal. Algo moi guai é o arroz con bogavante. Para mí o arroz con bogavante é un espectáculo, e se vos gusta, 100% recomendado. Vale, tomamos nota. Aí está. Xa para finalizar, a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou incluso crees que debería ter todo o tema da saúde mental dentro do mundo da automoción? Para min a saúde mental é algo que é imprescindible en todo, quero dicir, ao final se o coco non funciona ben, non funciona ben nada. Eu de feito comentei antes o tema dos tempos. Eu teño a pelea como quen di con Rodri, que é un piloto dos pés a cabeza, é brutal. Agobiábame moito o feito de que me dixeran tienes a Rodri a 0,3 ou tes a Rodri a 0,4, da igual por diante que por detrás. Ao final agobiábame, emparanoiábame, a miña cabeza non me deixaba facer as cousas ben, e sempre cometías algún error de cambiar unha marcha mal, un frenazo mal, un algo mal, non conseguías baixar os tempos. Sin embargo, hoxe dixen, non quero saber nada de tempos, absolutamente nada, nin de tempos, nin de posición, nin de nada, estou mo pasando en grande. Non sei onde estarei na clasificación, pero totalmente merecida, o sea, quero dicir, disfrutei non grande, estou no disfrutando moitísimo, así que, pois, para min todo. Vale, agora algún agradecemento, un saúdo, algo que queiras decir? A meus pais por permitir isto, que me parece unha locura, que me sigan apoiando e que me sigan desde pequena, sempre me axudaron, a miña familia que tamén me apoia, os patrocinadores que evidentemente son unha parte moi importante de todo isto, que sin eles non sería posible, e toda a xente que che dá un consello, toda a xente que che intenta axudar, eso é brutal, así que a todo mundo. Vale, pois moitísimas gracias, moita sorte e vémonos nas carreiras. Mil gracias, chao. Chao.